Noiteboa, mañá día do Nadal. Estamos no mercado de abastos, moita xente disfrutando do vermú, da cervexa, da compaña, e nos imos preguntar aos composteláns e as composteláns como celebran este 24 de decembro, como celebran a Noiteboa. Adentrámonos no mercado de abastos. La Nochebuena la pasamos en casa de mi suegra. Y luego la cena pues es bacalao con coliflor, no puede faltar. Si no cae en Nochebuena, cae en Navidad, pero esos dos, ese es el típico plato de Nochebuena. Y luego pues algo de marisco, algo, es decir, o algo de pescado también, lubinas sobre todo, o buey, centolla, langostinos. Así más o menos. Vamos a hacer un homenaje a quién cocina en Nochebuena y quién elabora el menú. Pues este año le toca a mi suegra. A mi suegra le toca este año. Bueno, normalmente siempre le toca estar repartido entre ella y yo. Lo que pasa que, bueno, este año le va a tocar más bien a ella, más a ella que a mí. Como os meus pais, que é o mellor sitio, sí. Quen cociña, a ver? Bueno, ela é a xefa, nos axudamos, somos os pinches. Ela, os pinches dela. Sí. Bueno, que xa marcha, veña para aquí, veña para aquí. Veña para aquí. Hola, hola, hola. Pues nada, para a radio, era esto nada. A ver, é radio, seguro. Sí. Di que vostede cociña, elas axudan. É verdade que axudan? Sí, axudan, sempre axudan. Bueno, que temos de menú? Podese saber ou...? Pois mira, temos langostinos, temos vieiras, temos bacalao con coliflor e cordero. Que non é pouco, Non é pouco. Pero bueno, que a mitad das cousas sobra. Bueno. Pero bueno. A ver, cantos por xuntades? Pois mira, pouquiños, porque ahora xuntámonos solo 6. Pois a disfrutar. Vale, gracias, alá. Graciñas. Pois nos pasamos na familia. Rexuntámonos todos os irmáns, cos pais e nada máis. Cantos sodes en total, así sumando? 10. Unha boa festa. Quen cociña? Cociña basicamente miña nai. Miña nai que é experta. Que menú crees que pode haber na cea de hoxe? Pois eu penso que haberá algo de marisquiño, parece que olín algo, e logo o tradicional bacalao, na miña casa non falta. Sí. Pois nada, a disfrutar. Moitas gracias. A Noiteboa en familia, rodeado das persoas que queres e en alegría e compañía. Cantos vos xuntades? Normalmente somos sobre 9 ou así, máis ou menos. Quen cociña? Homenaxe a quen cociña, a ver. A mamá é a que cociña. De momento, mentras ela poida, non deixa entrar a nadie na cociña. Xa ela se encarga. Nos encargámonos do cotillón, da preparación, da mesa e desas cousas, pero... Que soe, a ver, cal é o menú que non pode faltar? Pois sempre hai bacalao, polo, e despois, pois, se pode ser algo de marisco, pois tamén un pouquiño para endulzar a boca nestas fechas. Pues cenando juntos. ¿Dónde? En casa de mi madre. ¿Y cuántos os juntáis así? Pues seremos pocos, 7. ¿Quién cocina? ¿Quién cocina? Pues mi madre, su pareja, e igual nosotros un poco también. Bueno, colaboración entonces. Ayudaremos. Bueno, menú clásico pues, de Nochebuena. Pues un poco clásico, sí, cordero, zamburiñas, bacalao, langostinos. Ensaladita. Vale, pues se come todo, suele sobrar algo, esto sobra siempre. Pues nada, a disfrutar, ¿vale? Gracias. Suele venir mi hermana de Valencia, que vive fuera, y la pasamos en familia. Vale, ¿cuántos os juntáis? A ver, cuéntame. Pues 7. Mis sobrinos, mi hermana, mi madre, mi pareja vendrá después y mi hija y yo. La pareja para el café y la copa. Después, sí. Bueno, ¿quién cocina? Mi madre, seguramente. Y colaboraremos un poco todos. Sí. Pero el peso importante, mi madre, la mamá. Mi madre, sí. Bueno, ¿qué no puede faltar? Cuéntame. Así el vinito, y marisquito y el pulpito. Pulpo también, pues nada, pues a disfrutar. Venga, gracias. Sí. En familia. Cantos por xuntades? 14, 15, depende. Unha tropa? Unha tropa, sí, claro. Bueno, quen cociña na casa? A miña muller. E que pensa que vai cociñar? Sabe o menú? Sí. Hai cousas clásicas xa na casa? Bueno, vamos facer unha tabla de entremeses, unhos camaróns e ameixas.
¿no? É bastante, xa. É un viñiño. Home, claro, por supuesto. Que non pode faltar, ¿no? Eso digo... Bueno, pues a disfrutar das festas. Vale, gracias. Gratiñas. Coa miña familia aquí en Santiago, que vivo fora, Onde vives? en Madrid. En Madrid, o sea que estás de volta para vivir a Sí, Nadal. sí. Bueno, cantos vos xuntades, máis menos? 4, ¿No? E menú, que pensas que vai haber aí de... marisco Marisquito. e pescado. ¿No? 4, e quen cociña? Miña nai. Que cocina moi ben. Esas nais que están aí, ¿eh? Sí. Bueno, pues a disfrutar, ¿vale? Gracias, gracias. Pasamos a no toba co pai, Con papá. na casa, Vale. coas miñas irmás que están aí Que están por escondéndose, aí, co vale. perro, co cadelo. Cantos vos xuntades, máis menos? Somos 4. 4. 4 máis o cadelo. 5. 5. ¿Qué menú? ¿Qué soe a ver? A ver. Que temos de a ver, temos ¿qué? merluza hoxe, No, camarones de primero. camarones, ¿Sí? Luego centollo, centollo, centollo. sí, merluza. merluza, Ahora pillamos uns berberechos tamén, non? Da ría, sí, para picar. Un boviño daqui da terra, non? sí, sí. No. Pa 4 é un can, E ti que penso que comes? chega, E ti que Pois comes? máis menos hai un pouco de marisco, un pouco de bacallao, vale. O importante é estar xuntos. Pois a verdade é que sí, non? Non. En saúde. Sí, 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 sí. Vale, pois a disfrutar. Pois Boas festas. felices. Gracias. Felices festas, boas festas. Gracias. Graciñas. Levamos aquí desde 2010. Bueno, montamos unha viñoteca, unha tenda de viños especializada en viños galegos. Temos, bueno, hai como unhas 200 referencias. Bueno, a verdad que hai moi boa... Recibironnos moi ben en todo este tempo. Degustar, mercar ou a botella? Sí, podes comprar, levar para casa e tamén podes abrir unha botella ou tomar por copa e tamén aproveitar para traer cousas do mercado e tomalas aquí. Perfecto. Que viños están de moda neste 2024? Cuéntame. Bueno, sigue a tendencia, a ver, o rei das festas sigue sendo o albariño, ¿no? Pero sí que hai unha moda co godello, cada vez se consume moitísimo máis godello. E nestas datas tamén sí que empeza a haber moito consumo dos espumosos galegos, vale? Sí que notase, cada vez coñécense máis e a verdad que, bueno, que gustan e nos gustan, vamos. Pode ser un agasallo sorprendente para este Nadal, ¿no? Sí, sí, para mí sería un agasallo perfecto. Levas eso a calquera persona e creo que queda súper feliz. Sí, sí. Moi ben, o ano foi bastante ben. Empezase a notar un pouquiño de melloría nas ventas. Sí, ben. Contame que o que ofrecedes no día a día. O que ofrecemos? Sí, contame. Nós temos carne de tenreira, de porco, de cordeiro, de polo, un pouquiño de todo. E contame no capítulo do Nadal, que é o que estamos levando os composteláns, que prima, que non prima, que contamos todo. Bueno, en Navidades o que máis se vende é cordeiro e polo, pero polo máis especial, non o que vendemos durante todo o ano. Un polo un pouquiño máis refeito, que ten máis tempo, un pouquiño máis duriño para asar. Foi unha das cousas que máis vendemos. Bueno, o ano máis ou menos foi tirando. De marisco pouco houbo, agora, gracias a Dios, tuvemos as cantidades para poder abastecer, e de centolo moi ben, e de boi, e de, como se chama, de camarón, que tardou en vir, a verdade que houve bo resultado, e despois tamén a ameixa, tamén da babosa, que se vendeu moi ben. Estamos preocupados, se chegaba non o Nadal, pero chegou e hai. Pero chegou e hai, sí. Chegou e hai. Bueno, que estamos levando? Os composteláns. A ver, antes, fai un mes, levouse para congelar moito camarón. E centola tamén. Pero, bueno, eu hoxe non pensei vender a centola que vendín, e máis o camarón e a ameixa. Verdad que se ve... O mesmo día da cea de noite boa. O mesmo día da noite boa, si. A xente dá igual o precio. Espera o último día e, de feito, que primeiro se acabou foi a cigala. A 78 euros, a mediana. Claro, iba a decir, se deixamos todo para a última hora, pero hai xente que sí, que quere o fresco. Hai xente que deixa para a última hora, di, si podo comerme un kilo como, si non, cómame medio kilo. Pero leva o fresco, non chega a congelalo. O bacallau que non pode faltar no Nadal e no día a día, pero no Nadal tampouco pode faltar o bacallau. Nunca, porque ten moita vitamina D que é moi importante para os osos, Os atlánticos temos que comer bacallau para ter os osos fortes. Os composteláns se están levando para este Nadal, non? Por suposto que sí, non fallan. E ademais acórdanse de nós, dende fai máis de 50 anos aquí estamos dando o mellor bacallau de Santiago de Compostela. Bacallau con coliflor. Pode ser, con coliflor.
Pode ser con brécol, pode ser con verdura, pode ser pues que somos de Pontevedra, gustanos moito con navicol. Sí, señor. Bueno, como foi o ano, así a nivel xeral? O ano foi fantástico, excepto por esa morte tráxica do noso compañeiro Antonio. Logo, pois nada, desexarlle especialmente á súa familia que o recorde con a boa lembranza, porque era moi boa persoa, e agora, pois, a intentar botar a vida para diante, que non queda outra. En casa de Herrero ou hai bacallau na súa casa? Nos na casa, eu son comedor de bacallau, De feito, sitio que vou a comer cando é fora da casa, se é bacallau, tomo sempre bacallau porque gústame saber como ando eu tamén de calidade. Perfecto.